Para nós, esta 13ª Asamblea Nacional non pode, como xa dixemos, ser en ningún caso unha asamblea de trámite na que simplemente se fale de nomes, de cargos e nada ocasionada das cuestións de fondo, quer dos aspectos organizativos, quer das cuestións de fondo político e de definición da liña a seguir. De ser así, sería unha fraude cara a nós, cara a militancia do Bloque Nacionalista Galego, pero sería unha fraude tamén cara a sociedade, cara a aqueles sectores da sociedade que ven no BNG ese referente político necesario na defensa dos intereses da nación galega e da maioría social deste país. Nese sentido, tampouco entendemos que se tomase a decisión de reservar ao mesmo tempo 10 minutos para unha candidatura, para cada unha das candidaturas do Consello Nacional e para cada unha das candidaturas dos chamados candidatos á presidencia da Xunta. Parece, desde logo, que se lle dá a mesma importancia e o mesmo valor político a unha votación na que se elixe Consello, Executiva e Portavocía Nacional que a outra na que simplemente escollemos unha das persoas que van representar o Bloque Nacionalista Galego nunha institución, neste caso, o Parlamento Galego. Supoño que todas e todos agardamos o mesmo do compañero que sexa elexido, sexa canxeso o seu nome. Agardamos todos e todas que sexa cara visible da organización, que se comprometa co proxecto político do Bloque Nacionalista Galego e co programa electoral que todas e todos contribuiremos a decidir e elaborar colectivamente día a día. E para iso non precisamos nin de demasiadas retóricas nin de presidencialismos. Pero ben, ok, vamos. Dicíamos que nesta Asamblea Nacional non podíamos permitir que fose unha máis de trámite, e de aí que nos, o Movemento Galego Socialismo, desde o minuto cero deste proceso, participásemos dele, tanto desde os inicios nas comarcas como no resto de cuestións. E fixémolo sempre, como xa dixen onte, no turno de intervención do informe de xestión, fixémolo sempre desde dentro das estruturas de organización, nas asambleas, nos organismos, nas comisións, nos consellos, onde for, pero sempre dentro das estruturas do BNG. Para nós, sabemos que tamén, para boa parte da militancia nacionalista, para moitas compañeras e compañeros, isto é importante, darmos a coñecer os debates, pero darmos a coñecer onde hai que dalos, sen exteriorizar as cuestións internas e as diferenzas, porque facelo, doutro xeito, nos medios de comunicación que tan hostis se teñen demostrado para o nacionalismo galego, significa deixar de axudar a enriquecer este proxecto, que simplemente contribúe a proxectarnos unha imaxe do BNG marcada pola división interna e as leitas intestinas. E ese, compañeros e compañeras, é un luxo que non nos podemos permitir. En fin, a necesaria recuperación da credibilidade social do BNG para nós dificilmente é posible conseguila con este tipo de conductas que degradan a súa imaxe pública. Así o pensábamos nos onte e así o seguimos a pensar hoxe e a manter, con coherencia e sabedores de que esta posición xere irremediablemente para nós certa invisibilización sobre as nosas propostas. Sabémolo e asumímolo, por coherencia e por realidade. Mas, en todo caso, aspiramos a que o proxecto colectivo e común que representa o BNG, que foi o que nos levou a esta decisión, saia hoxe fortalecido. E así, esta decisión que tomamos, somos conscientes de que é respetada e valorada pola militancia, que así nos lo transmitiu nos diferentes actos que organizamos ao longo do país para dar a conhecer as nosas propostas. Xente da base nacionalista que pensa como a nós e que tamén ve hoxe agarrarnos a construir un Bloque Nacionalista máis forte. Buenos días, compañeros, compañeras. Dúas foron as grandes motivacións que nos levaron a presentar esta candidatura. Primeira, dar continuidade ao traballo feito nas Asambleas Nacionais de 2006 e 2009, nas que presentamos candidatura propia ao Consello Nacional. E, ao mesmo tempo, dar continuidade ao traballo desenvolvido no BNG neste último período desde a Asamblea de 2009. A segunda das motivacións ten que ver precisamente ca defensa das nosas propostas nos organismos de dirección do BNG en nesta mesma Asamblea Nacional. Nos pensamos que o pluralismo e a diversidade son voz para o Bloque. En esa medida, o noso compromiso de reforzar un espazo soberanista de esquerda transformadora no BNG serve a súa vez para reforzar o BNG como instrumento político ao servizo do país,
o Servizo dos Dereitos Políticos de Galiza, en defensa dos intereses das clases populares e daqueles sectores sociais que hoxe, con máis violencia, sofren os efectos devastadores das políticas neoliberais. Os tempos están para iso, e non para claudicacións e renuncias ideolóxicas. Somos nacionalistas, sen disfraces, nin timoratismos. Somos de esquerdas, estamos co povo e formamos parte del. E se nos recoñecemos como nacionalistas e de esquerdas, se o BNG se recoñece como organización nacionalista e de esquerdas, só cabe actuar en consecuencia e só cabe sermos coherentes no día a día da nosa acción política. Esas e non outras son as motivacións da nosa candidatura. E con ese mesmo ánimo hai que lembrar que participamos nas conversas conxuntas entre as 4 correntes organizadas que se estableceron a instancias do portavoz nacional e co visto e prazo do Consello Nacional. Estas conversas é certo que non fructificaron e por iso estamos hoxe nos aquí presentando unha candidatura propia. Finalizada, pois, a fase de debate das teses, isto é que toca, presentarmos a nosa candidatura e que sexa a base militante do BNG, todos e todas vós, o que decida, as que decidades, os compañeiros e compañeiras que integrarán os organismos de dirección do BNG para este período. En todo caso, que saibades que nos temos a convicción de que van ser unhos organismos de dirección que conteñan a pluralidade hoxe existente no BNG. Feito este que para nós é consustancial a nosa declaración como organización frentista e asamblear. Sabemos en todo caso que ese non é o pensar de algunha das correntes organizadas no BNG que chegou a explicitar nos debates o seu modelo de executiva monocolor e, por tanto, excluinte da pluralidade. Lonxe diso, a nosa unha candidatura que pretende sumar. Sumar o esforzo militante dun conxunto de compañeiros e compañeiras de moitas das diferentes comarcas en que se estrutura o BNG no país. Sumar o esforzo militante dun conxunto de compañeiros e compañeiras que, ademais da súa participación política e institucional no bloque, están implicadas no tecido social de Galiza. Compañeiros e compañeiras que militan e actúan no sindicalismo nacionalista, no movimento juvenil, nas lollas estudantis, no feminismo, no socialismo veciñal, ou na defensa e promoción da nosa lingua e cultura. Nos sometemos a vosa consideración como militantes do BNG esta candidatura. O noso compromiso, sabédelo, é defendermos un BNG máis social, máis soberanista e máis de esquerdas no convencemento de que este é o camiño para conquistar máis cedo que tarde a hexemonía social e a liberación nacional e social do noso povo. En ese compromiso estamos dispostos e dispostas a traballar solidaria e mancomunadamente co conxunto de compañeiros e compañeiras do BNG, sempre desde o respeto e a fraternidade. Moitos días, moitos días, moitas grazas. Viva Galiza Celle! Moitas grazas. A continuación, intervén